A Deputación da Coruña vén de presentar os maiores presupostos da súa historia, un total de 256,5 millóns de euros é o investimento anunciado por parte da Administración e que terá como prioridades o apoio aos concellos, o benestar social e o emprego. A Deputación da Coruña presentou hoxe o seu orzamento correspondente para o ano 2026. A cifra, que ascende a 256,5 millóns de euros, trátase da máis elevada da historia da institución provincial e é que supón un incremento do 6,67% respecto ao exercicio anterior. Do total do orzamento, unha gran cantidade vai destinada aos concellos da provincia. Según anunciou o presidente da institución, Valentín Formoso, a cifra acada os 110,36 millóns de euros. Con programas como o Plan Único, dotado en 88 millóns de euros, ou as axudas directas en 22,3 millóns de euros, a Deputación da Coruña posiciónase como a administración galega que máis inviste directamente nos concellos, cun volume que supera a Xunta de Galicia. En primeiro lugar, lóxicamente, o apoio aos concellos, que é a nosa razón de existir, basicamente, é que se incrementa hasta os 110 millóns de euros, é unha subida considerable a través do Plan Único das liñas de axuda directas e obxectivables de cara aos concellos. 110 millóns de euros cos que arrinca este exercicio 2026 para os concellos da provincia. Outra das prioridades do orzamento presentado é o compromiso social, con investimento global de 35,5 millóns de euros en benestar e igualdade, un ámbito que se sitúa por detrás do apoio aos concellos. Dentro desta área, Formoso presentou un piar social que se corresponde co desenvolvemento de casas de acompañamento ás persoas maiores, un novo modelo residencial baseado na proximidade. Hai 10 anos arrancábamos con 7 millóns de euros, este ano vamos a 38 millóns de euros en 10 anos. Con débeda cero da Deputación e pagando as nosas facturas nunha media de 10 días, entre 7 e 10 días. Quero dicir que se pode apostar pola protección social, se pode apostar pola educación, se pode apostar pola lingua, se pode apostar pola cultura e ser, además, á vez, un xestor eficaz sin necesidade de recurrir a endebedamento. O digo para aqueles que dubidan da boa xestión dos gobernos de progreso. Aquí está a acreditación de que en 10 anos debe de cero da Deputación, somos máis rápidos que naide en pagar e á vez somos máis, digamos que, convencidos de apostar pola gran bandeira nosa que é a protección social. Por outra banda, a Deputación tamén anuncia unha medida pioneira en Galicia, a introdución das cláusulas demográficas nas contratacións públicas. O obxectivo é que determinados servizos se presten dende concellos en risco de despoboamento, favorecendo a creación de emprego no rural. Primeira vez na historia, probablemente en toda Galicia, sin dúbida alguna, e probablemente das poucas de España, non me atrevo a aseguralo, pero estou casi seguro, a primeira vez que se incorporan cláusulas demográficas nunha licitación pública que busca que aqueles servizos que se podan prestar desde os concellos máis pequenos con risco de despoboamento, nesa loita contra o despoboamento que temos no goberno provincial, poidan prestarse desde esa localidade en risco, como digo, de despoboamento. O Plan de Emprego Local contará con 16,37 millóns de euros. Dende 2016 leva investidos 166 millóns, creando máis de 8.000 empregos e apoiando a 3.000 empresas. Neste 2026 priorizarase o apoio a autónomos con máis de 5 anos de actividade en concellos rurais. A área de vías e obras medra un 30%, chegando aos 31,16 millóns. A cultura e lingua suman 12,84 millóns, mentres que o deporte ascende a 8,1 millóns. O investimento en emerxencias tamén aumenta, destacando a incorporación de 80 novos bombeiros aos 10 parques comarcais. No ámbito audiovisual, a Coruña Estudio Inmersivo vivirá en 2026 o seu despegue, segundo indicou o presidente. É un orzamento totalmente transparente que conta con criterios e mecanismos para axudar os concellos totalmente transparentes. A min gustame lembrar que antes de que se conformara este goberno no 2015, o nivel de discrecionalidade orzamentaria desta administración pública estaba en torno entre o 20 e o 30%.
Agora mesmo, a Deputación da Coruña ten unha discrecionalidade prácticamente irrelevante no orzamento, menos entre o 3 e o 5%, polo tanto, eu creo que democráticamente tamén houve un gran avance a través dos diferentes mecanismos de impulso e de apoio e de fomento das actividades dos concellos e da sociedade. Outra das grandes novidades será a apertura das primeiras sedes provinciais fora da capital, en Ferrol e Santiago de Compostela, que ofrecerán servizos de xestión tributaria, espazos culturais e áreas de coworking. Un orzamento expansivo que, segundo a Deputación, reforza un modelo de provincia baseado na cohesión territorial, o benestar social e o municipalismo.